A Casa das Campás foi o escenario da entrega de galardóns do certame de poesía, relato curto e traducción literaria 2018 convocado pola Área de Normalización Lingüística da Universidade de Vigo. Fixéronse cos premios Noa Rodríguez Méndez na categoría de poesía, co poemario As espiñas do ourizo, Francisco Javier Fernández Davila na categoría de relato curto coa obra Karma e Manuel Arca Castro no apartado de traducción literaria, Por todos nós, traslado ao galego da antoloxía de poemas Olofás de Raymond Carver. No acto, o rector da Universidade de Vigo, Salustiano Mato, estivo acompañado polo secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García, que animou os galardoados a promover a nosa lingua ali onde vayan e sexa cal sexa o ámbito no que desenvolvan a súa profesión. En ese sentido, a última mensaxe quería que fose pros que gañades, todo xente moi nova, xente moi xoven, que a lingua vos acompañe a calquera sitio onde con ela vaiades, traballedes no lugar onde vos toque traballar, ou residir, ou ter a familia que decidades crear. A cita foi aproveitada para conmemorar a figura de María Victoria Moreno, da que tanto a súa filla como a profesora Ana Acuña destacaron as súas facetas de defensora da lingua en tempos difíciles e de docente implicada. Grazas ao compromiso, a lealdade e a fidelidade de María Victoria Moreno coa causa de Galicia e das súas xentes, a nosa lingua e a nosa literatura, non só a infanto xuvenil, medrou e fíxose vizosa no ermo da ditadura. Un exemplo claro que quero citar neste ámbito académico son as bolsas María Victoria Moreno de Estudos, para a matrícula, para os libros e para as saídas de estudo do seu alumnado, do que o seu alumnado nunca soubo nada. Pois para ela, e cito a outra vez, o corazón, como as cousas que se saben, como os cartos que se gañan, soamente serve para algo se se comparte cos demais. Ela amaba os alumnos. Non lle importaban tanto as notas como que fosen boas persoas, responsables e comprometidas individual e socialmente. Creía que sempre había algo bo en calquera das persoas. Todo o vivía moi apaixoadamente, sufría moitísimo con eles e tamén era feliz con eles. Se estaba preocupada por alguén, na casa falábamos do tema, aínda que nunca mencionaba os nomes. Para ela, as clases nunca remataban o tocar o timbre. A entrega foi amenizada coas regueifas de Josiño da Teixeira e Suso de Sornes, que versaron sobre premiados e asistentes. Ai, eu teño chos premiados, dígoche de corazón. Ai, o premio máis grandiño, leva no bolsillo. Porque ti tes un